Hoxe estamos a 33 casos a 7 días. Nos situaría dentro dunha semana en 33 casos a 14 días. É dicir, unha semana antes do inicio das celebracións estaríamos con un número de casos e unha incidencia maior que cando decidimos suspender o Carmen do Castelo. Por lo tanto, ainda que agora as circunstancias tamén son diferentes porque estamos en fase, en principio, descendente, consideramos que é necesario que a xente o entende así, creo que hasta esperando esta decisión de que suspendamos as celebracións. A parte, ainda que pudéramos organizar algún acto con certa seguridade, o mensaxe que queremos trasladar á ciudadanía é que non hai festas porque estamos nunha situación seria e que, polo tanto, hai que comportarse de acordo con ela, intentando frenar definitivamente a pandemia no noso concello. O mesmo acontecerá co Festival Entre Bateas, previsto para o mes de setembro, que igual que aconteceu o pasado ano, volve a caer da programación cultural e festiva. É verdade que aínda falta tempo, que o Entre Bateas en setembro, que a cousa pode mellorar, pero, bueno, habría que, xa se empezou a traballar nel, habría que seguir traballando, habría que empezar a anunciar e a facer, e creemos que non é o mellor momento para facer este tipo de eventos. Dende o Concello incidiron en que toman esta decisión de xeito prudente, para non ter que lamentar no futuro posibles novos peches e restriccións, e pensando sobre todo na hostalería ou no comercio local. Ainda que creo que todos somos conscientes, eles tamén, non? Todo o sector é consciente de que, intentar ser prudentes e non masificar ao mellor no número de xente, pois ao final fai que non teñamos que pechar ou non teñamos que, un repunte importante. Parece ser que hai unha pequena baixada, a ver se conseguimos manter máis controlada e a baixa a enfermidade e o virus. Por outro lado, decir que hai outras actividades programadas que se adiaron, por exemplo, a Festa Mariñeira e outras actividades culturales que esperamos xa a finales de agosto e incluso en setembro poder poñer en marcha se as cousas melloran, que é o que todos desexamos, non?